Hoxe, meus amigos, vímonos ata aquí, ata Padroso, o territorio deste home de Bieito Ledo Cabido. Bueno, por todos coñecidos, por o seu irindo e por o seu mundo literario e tan importante para a cultura de Galicia. Este é o seu Santo Santorum, como decía Víctor Campio Pereira polo seu despacho, e dende aquí empezamos esta ronda que vai ser ir e abrazar ao noso Carballo de Padroso. Aquí estás, amado. Baixo os teus pés flúa a fonte, peiteas tuas polas o vento, corre ao garrente o camiño sementado polo peregrino, trascendente antena dos desexos, pousa en ti as mãos con devoción, mil agullas, mil cravadas no ceo, de esperanzas, penas e anseios. Lévame, ao celme do teu corazón, eleva, lévame da raíz ao paixar o sol, e subo polo teu corpo rexo ata a rama máis alta, e estendo os brazos feitos xa leño, e deito os beizos na codia sacra, cantas mãos tentando rasgar o veo das respostas que non teñen pregunta. E será que es azul por dentro? E será que por dentro levas un mar? Rubén, noraboa por esa presentación tan entrañable, tan bonita como ti acostumas a facer, por outra parte. Moitas grazas, ao final aquí é deixarse guiar por a natureza, había moito talento mirándonos e eso Sí. tamén te inspira. Tamén. Bueno, teñoche que dar a noraboa por ese poema que tes neste novo libro, Sí. para o Carballo de Padroso. Sentime completamente aí metida e, sobre todo, as miñas ancestras. Así Total. que, en nome de todas esas mulleres que me preceden, gracias. Grazas a ti, ao final este poema pois fala delas, desas aboas, desas nais, desas primas, non? Que están, que estiveron e que moitas das que xa estiveron só pensaban en nós, que non lle faltara nada aos fillos, que non lle faltara nada aos netos, e nese percorrido de pensar só nos demais esqueceronse delas. Entón, que menos que nós agora telas presentes. Témolas. Moito. Moitísimas gracias. A ti, cielo. Vémonos agora. Tallado a man está impregnado con lasur, que é un pigmento natural para as madeiras, non é barniz. Ajá, maravilloso, aí Para está que o dure artista. 450 anos. Moi ben, pois está moi ben feito, noraboa. Gracias. Aí está, leva un ano, aí está, enteirinho. Como o primeiro día. Nosa Señora da Barca, Nosa Señora valeime, estou no medio do mare, non hai barqueiro que
Non hai barqueiro que reme. Ai la lelo, ai la la la. Este libro que logo poden vostedes mercalo onde imos a compartir o xantar, colaboran 35 persoas. Claro, iso é un milagre enorme. Por tanto, entre o ano pasado e este ano, máis de 60 persoas. E se houbera que definir a xente que hoxe ven facer honra aquí ao Carballo e a ti, con que palabra as definirías e os definirías? Unha fonte de auga cristalina. Estuvemos estudiando guión, Que grande, a forte aplauso. Ben, pois como decía Bieito, esa simbiose, esa mistura entre poesía, como acabamos ver destas dúas poetisas, e agora vai vir tamén a parte a música a través dun grupo que Bieito nos vai a falar dese grupo e dos temas que nos tran hoxe para deleitarnos. E meu vello pai tiña, según recomendación do médico, e que hai varios médicos, que só podía beber un vaso de viño. Eu teño un vaso de viño, pero viña de vivo, tiña ganas de falar, e o meu pai acabouselle o vaso, o viño. E díxome, bótame outro chisco. E eu díxeme, pero o médico díxome que esta era a medida e hai que fazer caso ao médico. E díxome, este que me vas a botar, eu non por feito, que yo iba a botar, e boteillo, este que me vas a botar non é para beber, é para seguir mollando a palabra. E ca cultura que nos transmite Bieito, pois creo que isto vai inducir a todos os veciños a que aprecien máis os árbores que tuveron ao seu lado, que sempre lle diron calor, sombra, alimento pos animales e outras cousas. Carballo con rezas polas o vento, outras como verdes brazos para cariñar o ceo. Quercus meu Carballo ledo, ledo como adxectivo, Carballo de reverendo ledo como apelido. Quercus na Nenez Alvar, fiel compañeiro de xogos, máis singular que plural, meu Carballo de Padroso, meu Carballo de Padroso. Algo no fondo do mar que anda por aí, non sei, Fíxate. cabaliños de mar, Wow. sirenas, Bueno, o sea que nos volver levar a unhos mundos idílicos teus. sí, como a muller da auga, ainda que lle tiña moito medo, pero sí, estou traballando moito, moito. Pois dalle, porque pronto seguramente A ver, veremos as túas obras, non? sí, espero que Seguramente. sí. De feito estou ampliando a exposición do Pórtico da Gloria e bueno, pero de repente meteuseme aí a auga nos ollos e dixen, pois vamos. Pois a por facer algo será. Por algo. Por algo será. Muchísimas gracias, Lola. Y en Padroso nos podemos encontrar con esta mujer que canta en el Casino de Madrid. Isabel, encantada de conocer. El casino ya llevo unos años, sí, y en los coros siguientes llevo como 4 o 5 años en el casino. Y en los coros ya te digo desde los 13 años. Muy bien, sí, toda la vida. ¿Qué te trae a Padroso? ¿Por qué vienes hasta aquí? Porque unos amigos que conocí a Vieito, y bueno, pues nos invitó y le dije voy. Y aquí estamos. Muy bien, pues encantada. Encantada.
Aquí estou con Alicia Sabaxe, Hola. poetas deste libro de hoxe, Sí. verdade? Que aquí Sí. se presenta. Gustoume moito como liches, Alicia, bueno, todo Gracias, sentimento, Marina, gracias. Que destacarías do teu poema? Pois mira, diferente porque digamos que ao Carballo dinlle un toque feminino, sobre todo. A Carballa, A decías. Carballa, efectivamente, a Carballa. E bueno, sobre todo dende a emoción, a emotividade, cun toque popular, digamos, tipo canción popular galega, e ao mesmo tempo unha expresión desta Carballa concretamente, porque é feito exclusivamente para ela e por ela. Moi ben, sí, pero moi teu, moi propio, Gracias, moi, Marina. moi especial, de verdade que si, non era Moitas gracias, de verdad, graciñas. Tuve una ilusión. Se cantaba a miña nai, que era unha maravilla. Año que se cumple en este día. Yo recuerdo que en tus brazos me dormía, pero inocente, confiado te entregué mi corazón. recuerdo De tu amor quiero olvidar, de tu hermosura placentera. hoy te Sobran muchos hombres que te quieran, verás mañana como pagas otro a ti te pagará. ¡Bravo! ¡Gracias, profesor! En determinadas persoas, eu creo que isto entre elas nunca pode ser completa, porque nós, despois de comer ben, de beber ben, de pasalo ben, tiñamos que decatarnos de que unha boa parte do que bebemos e do que comémolo a conta da fame de millóns de seres humanos que viven, por exemplo, en África. Por lo tanto, nin siquiera ten dereito a estar alegre. O que pasa que tamén os seres humanos tendemos a ter certas alegrías porque senón sería insoportable a vida. Total. E eu cando estaba aí bailando contigo ou cantando cos amigos, pois estaba facendo a abstracción de todo eso, porque senón era para chorar. Así que isto é todo o que teño que decir. Moitísimas gracias, profesor. porque eu morro, quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de min, sen ti non poido, sen ti non poido vivir. Oxe, incluso cantaches, mestre? Tú sabes que eu ao final sempre canto. Pasoume como lle pasou a Alonso Montero, acabamos cantando. Despois deste acto, deste homenaxe ao Carballo, non podía acabar de outra. E iso debese ao Carballo, que fai milagres, fai que aquí viñera moita xente, moi variada, de moitos países e con moita enerxía. E cando se xunta moita enerxía moi variada e moi poliédrica, entonces, bueno, é unha especie de homenaxe ao Carballo que representa o medio ambiente, que está ao lado da fonte de Padroso e ao lado do camiño, e é o que distingue e o que fai que este Carballo sexa orixinal. Ola, o noso día dende esta carballeira de Padroso foi espectacular. Porque aquí estamos todos nós, a xente do redor. Moi ben, Esteban, todo ben? Estuvo muy bien, el cazamomento estuvo en todo momento. Todo momento. Buen trabajo, chico.
Teño que decir unha cousa. Estou emocionado, fondamente emocionado, porque o profesor Montero bailou despois de 3 anos ca nosa musa Marina Sánchez de Canal Cultura. Este é un espectáculo que só consigue nos, a xente do redor. Dos problemas moi grandes. Ai. A ver. O primeiro, que dixeron que bailaban moi mal. E segundo, que va haber un conflito de intereses polo baile da Marina co profesor. Que non sei que vai quedar a cousa. Bueno, aquí esa chica Toña sí, Toña, por favor. Bueno, aquí pasámoslo, pero tan ben, que non nos queremos marchar. A verdade é que dormir aquí non debe prestar moito, pero mira, se fixera máis calor non che diría que non. Traíamos a tenda de campaña, que che parece, Piera? Algo que non se pode decir se non se vive. Volveremos o ano que ven ao Carballo de Padroso, que eu tamén son de Padroso, non deste, pero de Padroso. Moi ben. Ben, pois moitas gracias. Como sempre. Bueno. Como sempre. Moi contenta Hai que mellorar moito. Nesta carballeira sagrada, ao pé da árbore sagrada, como dixo a nosa compañeira, voltaremos o ano que ven e disfrutamos moito. Eladio, todo ben? Eu xa digo, resumindo todo, que bueno, que mellorar. Pois melloraremos. Todo se pode mellorar. Melloraremos. Tiño que meter unha cuña, O viño é excepcional, é de unha adega espectacular de Eladio que se chama Arco da Bella. E o viño, como se chama o viño? O Tarabelo. O Tarabelo. De que maneira? Ui, Tarabelada. Eu teño que decir algo tamén, que a Vica é de Santiago, de Vica Santiago de Carballiño. Pois que viva a Vica de Carballiño. Que a levas. Magnífica. As obras. No, as obras non. Prepararon Que saibades que temos unha feira do viño en Beade o día 27, Ali tamén actuaremos os Tarabelos, Pois iremos. E recitaremos poemas. Moi ben. Así que vos espero a todos, Iremos alá, parabéns. Quen iremos? Nos, a xente de redor. Que ben se pasa, amigos? Estamos espectacular, Marina. Esto se llama disfrutar. Estamos vivindo en directo o Carballo do Padroso. Aí está. Viva Padroso, viva Carballo, viva xente do redor e viva Marina Sánchez, Canal Cultura. Sí, señor. Sempre aí. De noche yo te extraño de día. Ay, espere, profesor, que teño que poñer que mi vida comienza. Miren esto, por favor. Con quen estou bailando eu? Con millor bailador do mundo. Míreme pa aquí, por favor, maestro. Que plano, que guapo está. Gracias por este baile. Non quedei pintado. Non quedou pintado, non.